Novas obras para acondicionar os edificios portuarios da Guiño. Estás a traballar na mellora da nave de Redeiras, unha demanda dos traballadores da confraría local. A xente do mar non ten descanso e os profesionais buscan desenvolver o seu labor nas mellores condicións. Por iso, a confraría da Guiño levaba tempo pedindo o arranxo de certos edificios portuarios, como é o caso da nave de Redes, onde xa se está a actuar. En principio, pois, se están baraxando solamente o que é mirando por tapar o que é o burato que tiñamos aí das tellas que voaron. Temos aí 60.000 euros para desarrollar, entre eso máis a estrutura interior que ten o que é a nave. Bueno, a este paso tamén é pronunciarnos de que temos a concesión xa feita, está no último paso de ser concedida, temos hasta de 5 anos de próloga para despois continuar, a idea é continuar, pero bueno, sempre cando pois isto pois vaya ben e as cousas pois sobre todo na parte do tellado, nas obras, pois estea como Dios manda. Xa que sinala que o traballo de arranxo que se está a realizar é un remendo. Pero, bueno, esperamos que se faga algo máis e que ahora, polo menos no verán, cara ao inverno que ven, pois que podamos tener un tellado decente e unha nave decente para que as nosas redeiras pois podan estar cómodas e tranquilas dentro, porque os tempos de atar fora, de atar ante a chuvia, xa pasaron. Ademais, a concesión para a explotación da nave de Redes que lles outorgou a Xunta conta cunha bonificación dun 95% das taxas. Temporal hasta este tempo, pero despois pois pagaremos normalmente, así como no seu día tamén pagamos o que é a lonxa en sí, e máis o anexo que temos da lonxa, e se algo pois de trámites burocráticos e normales que temos que tratar con postos. Apunta que outra parte importante é mellorar o interior da nave de Redes. Hai unhas partes, como na parte das ventás, e na parte tamén do que é os pilares, que tamén cederon un pouco, ese é algo que teñen tamén que reparar, e aí onde vai é invertido na nave de Redes, e despois a nivel porto pois hai outras cousiñas de actuación, como que son as rampas que tamén facían falta pois reparar un pouco, que nós preferiríamos que se meteran os tramos novos porque están bastante defectuosas, pero bueno, a nós o que nos interesa é que estean, como se di, funcionables para poder operar, porque nós en vista de que o pantalán que tiñamos, o que está o anteproxecto xa feito do pantalán que temos previndo para o que é o noso porto, como vai enredar un pouco, pois temos que ter as rampas como Dios manda. Xa que os profesionais non contarían con rampla nin co pantalán para fondear. Entonces, dentro das cousas que realmente pois esperamos, ese pantalán que deseamos, bueno, ir cun ollo para o outro lado mirando tanto a nave das Redes como que as rampas, pois de que estean unhas condicións aceptables para poder continuar. Nós, como temos comentado yo a Conselleira e a Consellería de Pesca, nós non queremos as cousas novas, non nos fan falta, querémolas pero non nos fan falta, nós queremos que as cousas estean dignamente e que estean ben para traballar e para subir as lanchas neste caso. E poder desenvolver así o seu labor nas mellores condicións.